Galicia sitúase no podio das comunidades que máis enerxía xera a través de fontes renovables. A revolución verde está cambiando a produción eléctrica, superando a sumada nuclear, do gas e o carbón. Un tema moi presente no foro Energy Days que abriu as súas portas esta mañá en Santiago. Este sol e, sobre todo, este vento son parte das razóns polas que nos últimos anos as enerxías renovables superaron as convencionais. Realmente se está mellorando, pero probablemente poderíamos facelo máis rápido, é importante. A enerxía eólica xunto á fotovoltaica son hoxe en día as principais fontes de xeración eléctrica. Trátase dun cambio de modelo no que as grandes empresas eléctricas non queren quedar atrás. Estamos construindo 3 proxectos de repotenciación aquí, no que sustituímos 172 aeroxeneradores por únicamente 25. Estes proxectos están a día de hoxe en construcción, os 3, esperamos rematalos antes de xuño de 2026. De todo isto estás a falar estes días no foro Energy Days que se celebra en Santiago e o que asisten máis de 600 profesionais do sector enerxético. Unha cuestión de que teñamos cada vez maior conciencia en cuanto ao tema do forro enerxético e a implantación de renovables, sobre todo porque a descarbonización é urxente, ou a amenaza do cambio climático pois é cada día máis acuciante e, creo que é tarefa de todos combatila, non? Combatila pasa por acadar o obxectivo de chegar ao 81% de xeración eléctrica a partir de fontes renovables no ano 2030.